Estes vindeiros 27 e 28 de outubro o Pazo da Crega en Barro acollera a 8ª edición de A Emoción dos Viños, un evento co que dar a coñecer os caldos galegos procedentes dos 4 puntos cardinais da comunidade. Nesta ocasión será a primeira edición que terá lugar en Barro coa dobre representación por dúas adegas locais. E agradecer aos organizadores que contaran con nós, que apostaran por nós, por o noso espazo emblemático como é o Pazo, e agardo que salga todo ben e que nos visite moita xente e seguramente sairán contentos deste fermoso evento que empezaron esta xente a celebrar fai xa 8 anos e que eu creo que é unha oportunidade única de conocer moitos viños moi diferentes de distintos lugares. O aforo para este evento será limitado a 400 asistentes. Dende a organización esperan que unha importante cifra de estes visitantes pernoten na comarca. No evento participarán unhas 70 adegas coa intencionalidade de dar visibilidade ao patrimonio vitivinícola. Pois aquí este ano temos casi 70 viticultores que veñen da toda a Península Ibérica, Portugal, Galicia e de todo o resto do perímetro nacional, Canarias e moitos máis que poderíamos ter, porque a verdad que non é por chamarlle lista de espera, pero si temos chamadas de moitos viticultores con proxectos moi parecidos que queren vir, pero por falta de espazo e por falta de que isto, pues, un pouco falta de tempo noso, pois non se pode facer tampouco isto máis grande. Nin tampouco buscamos isto, ten que ter un certo control. O sábado 27 o horario será partido de 11 a 2 e de 5 a 9, mentres que o domingo desenvolverás unha xornada continuada dende as 11 da mañá ata as 3 da tarde. O prezo da entrada é de 15 euros para o sábado, 10 para o domingo e 20 para as dúas xornadas. Os asistentes recibirán unha copa serigrafiada coa que poderán degustar todos os viños e asistir ás explicacións dos distintos adegueiros.